tendo o hándicap que este ano tamén foi o ano que máis xente se apuntou, entonces para próximos anos eu creo que sí que temos que valorar de cambiar para outro sitio que teña máis espazo. Valoro sobre todo que estamos falando de artesanos e productores que son da zona, que creo que é moi importante apostar polo mercado de proximidade e sobre todo de calidade. Sobre todo animo a xente que se anime e que veña e que probe e que descubra cousas que non pode comprar no comercio internacional. E tamén agasallos de profesionales, ahora que estamos a 4 días do Nadal, que aproveiten e que veñan e que merquen e que disfruten non só o mercado, tamén de disfrutar das actividades que temos, tanto para nenos como para maiores. Ahora dentro de media hora temos a cata con Cecilia Fernández e despois mañá temos o show cooking, pero bueno, o show cooking xa nada. Para mañá, teño que decilo, quedan moitísimas plazas libres para facer unha volva de Nadal como Expo Mini. Entonces, disfrutar e aproveitar todas estas facilidades que son, recordo, totalmente gratuitas. Bueno, eu un pouco máis que engadir, porque xa o dixo todo a concelleira, simplemente invitar a veciñas e os veciños a disfrutar deste mercadillo que en poucas ocasións temos unha variedade tan grande de produtos e o que decía Alba, de proximidade moitos deles, de artesanos daqui da zona, outra xente que veu de fora, e o espacio, pois, eu creo que este ano está moito máis aproveitado, no sentido de que a plaza quedou como máis libre para que a xente poida pasear e disfrutar, e desexarlles a todo o mundo un bo Nadal e un venturoso e próspero 2026.